Está dedicado a xa Xenarios naceu nun pobo moi famoso por ser paso dos peregrinos a Santiago. Sabedes cal é? Na provincia da Muralla. Cal é? Na provincia da Muralla. Cal é? Lugo. Xa de pequeniña gustáballe escribir e nesa etapa gañou o seu primeiro premio no concurso de contos. Sabedes contigo? A fraga dos baixados, a fraga de Galicia. A maga era gran coñecedora da nosa lingua, por iso unha vez rematados os seus estudios entrou a traballar nunha gran editorial galega. Como se chamaba? Dios Xerais de Galicia e foi profesora de lingua. Como gran escritora, poeta e traductora